Hola amigas, hola amigos, veciñas e veciños de Silleide de Bandeira. Sabes quen son? O señor Apalpador, home máxico das montañas do Caurel e dos Ancares, que baixaba castañas asadas no Nadal para as neniñas e neniños que tiñan fame. Este ano anda a percorrer os lugares máis fermosos da provincia de Pontevedra. Estamos na fervenza do río Toxa, sabedes? Entón, quero aproveitar para desexarvos un bon Nadal, pero aproveitar tamén nestes tempos para que agasalledes algo diferente, que agasalledes a música dos freixos, das bidueiras, que agasalledes a música desta fervenza, o son da auga, que agasalledes verbas, que agasalledes tenrura, e lembrade que eu sempre agasallo comida xa, e sempre digo así, mirade, poño a man na miña barriguinha e digo, apalpo a barriga son, apalpo a barriga ca miña man, e traio castañas asadas as nenas e nenos que comen san. Moita froita e verdura? Sí. Moita leitiña dos gandeiros do país, dume ecolóxico? Sí. Moita comida xa? Tamén. E mirade, que ahora estou escoitando, creo que por esta contorna vive Juan de Daico, que vai nos agasallar un pouco de música, de percusión, co lixo que anda buscando por aí. Ah, Juan, o palpador. O palpador. Non te podo saudar, pero saúdanos ti con música, por favor. Sí, acompáñame logo. Acompaña. Sí, tiña aquí un pouco de lixo que encontrei na ribeira. Ves, me toca esta lata. Ves, é o que fai Juan de Odeico Percusión, eh? E ora, como non, un contiño, vale? Que teño unha protagonista. En principio éramos nós, as árbores, e despois chegaron os humanos. No principio convivimos, nós éramos sombra, e os humanos poesía, como Rosalía. Pero os humanos esqueceron, cortáronos e taláronos. Ata que unha humana, un día, quedou durmidiña debaixo dunha árbore. Mirade que humana, a filliña do palpador. E sabedes que pasou? Esa humana entrou a árbore no seu corazón e cando despertou decidiu transformarse en árbore. E cando todos os nenos a viron transformada en árbore na fervenza do río Toxa, todos decidiron plantarse. Plantadevos, amigos, en defensa dos bosques, en defensa dos ríos, dos regatos e en defensa da saúde e da esperanza. Bon Nadal!